Bueno, eu chamome Sandra de Rego, son dun puebliño da costa, da Coruña, que se chama Ribeira. Eu estudiei diseño gráfico e botaba de menos o feito de traballar cas mans e ver un traballo finalizado todo feito por min. Entón un día fixen un curso de serigrafía e enamoreime da técnica. Entón, como tampouco tiña tempo de pararme a estudiar uns anos a serigrafía e tal, pois formeime un poquinho online e busquei traballo nunha serigrafía onde facía cousas de diseño gráfico, entre outras cousas, e serigrafía. E aí aprendín xa totalmente a estampar. Bueno, o nombre de amorote surge de un fruto silvestre, que é unha fresiña así moi pequeniña, que nace en zonas húmedas, sombrías, así como é Galicia, e é un recordo que teño de collelas con a miña avoa. Cando era pequeniña, pois íbamos a coller os amorotes, entón é como eses recuerdos bonitos que tes unha persona que che criou, non? E ven de aí, do cariño e o feito de nacer en un lugar sombrío, así como Galicia, non? Sobre todo porque temos un inverno moi largo, entón Amorote inspirouse en eso. Filosofía de Amorote é, bueno, pois deixar a menor huella posible no mundo, traballar con materiales que sean orgánicos ou reciclados, as tintas que sean o menos contaminantes posibles, generar o menos residuo posible e intentar inculcar todo isto pois nos clientes, nos nenos cando das un taller, cando faz un taller a adultos tamén, pois intentar un pouco concienciar, porque claro, unha persona que non entende de tintas non sabe como a tinta de base auga ou de base disolvente teñen un impacto diferente na naturaleza. As miñas pezas representan, bueno, Galicia, que é un concepto moi genérico e é un concepto que me dá para tocar tantos temas que ás veces perdo moi non sei que diseñar, porque teño tantas ideas que non sei moi ben cal delas vou a escoller seguinte, non? Entón, teño moitos elementos da naturaleza, como, por exemplo, a gaivota, porque eu son unha persona de mar, entón as gaivotas para min son como as galiñas para a xente máis de interior, non? Despois teño as ervas de San Juan, que é un elemento da naturaleza tamén, que utilizamos para facer a auga de San Juan na noite de San Juan, para sacar os malos espíritus e todo isto. E é todo, pois, tradicións, naturaleza de Galicia. Teño algún diseño cas puntillas de Camariñas, que é un oficio tradicional das mulleres de Camariñas. Isto foron dúas pezas que fixen para o desfile da mostra de Camariñas. O diseño parte do encaixe, isto faise con bolillos. Esta parte de aquí, fixen en dibujo, digitaliceina, e logo estampeina en 2 colores e a diferentes tamaños. Este é o tamaño grande, que é o que estampa o azul, e este é o tamaño pequeno e é o que estampa o verde. Por que estes 2 colores? Bueno, pois porque Camariñas é un pueblo de mar, e como pueblo de mar que é, ten dornas, e como ten dornas, pois as dornas suelen ser azul, verde, rojo, son así os colores típicos, non? Entón é un pouco representar o oficio tradicional das mulleres que fan os bolillos co oficio tradicional da pesca en dorna dos homes, e por eso pois vai un pouco a mezcla do que é as camariñas cos colores dos barquiños, das dornas. Considero-me unha persona moi gallega, moi que quero moito a miña terra. Fun emigrante, vivín en Estados Unidos de pequena e cando estaba ali, pois botaba moito de menos estar aquí na miña terra, ca miña familia, a miña xente, as miñas costumes, as tradicións, e entón pois quería sacar todo ese sentimento que eu tiña dentro do que quero a Galicia e as súas costumbres e, bueno, esas cousiñas que nos diferencian do resto do mundo. E entón foi cando pensei en crear unha marca que estuvese inspirada en Galicia.